Buenas tardes a todos. Mi nombre es Jonatas Gao García, vecino de Berín. Y nada, he sido elegido pues, nuevo presidente del Consejo Rolador de la Munición de Monterrey. En primer lugar, tengo que hacer unos agradecimientos a mi mujer, que me apoyó en todo momento en esta decisión, en esta nueva andadura. Fue quien me, me dijo que sí, que ánimo, que adiante, que. que seguro que é moi bonito e tú a ti gusta chesto estás ilusionado co tema, pois ánimo. Os meus fillos e a miña familia, por suposto, que, que se alegraron moito con, con este nombramento. Por suposto, teño que agradecer que pensou en min como persoa apta e, e bueno, e capaz para desenvolver este posto tan responsable e tan bonito que, que os estou tomando en posesión. Y e por supuesto, quien, me, quien ratificó a mi candidatura, quien me apoyó y quien dijo que sí, que Johnny Jonatas Gago puede ser el nuevo presidente. Gracias a todos por esa unanimidad. Quiero e, también agradecer pues, a los viticultores que son o pilar de este Consejo. Sin ellos esto no funcionaría. Sin su trabajo, sin su entrega. sen a súa personalidade, os seus riscos, as súas ilusións, non habría viño, non habría bodegas, non habría deo. Así que eles, o meu reconhecimento, e que sepan que, que para min son os, os primeiros protagonistas desta historia tan bonita. Agradecer a miña editora titular, Gerarda, por permitirme compatibilizar o meu traballo como mestre do Colegio María Inmaculada con esta nova andadura, con este novo cargo. Os meus compañeros que se alegraron moito do meu nomeamento, gracias compañeros. Tamén agradecer, pois, lóxicamente, os amigos e veciños de Berín que dendonte estou recibindo centos de felicitacións, eu non sabía que me querían tanto, estou encantado con eles, moitísimas gracias, espero desenvolver moi ben este novo posto, este novo cargo. Tamén agradecer aos antigos presidentes, sei que o deixaron todo e máis por atender este consello, esta de O. Palabras especiales para Lara, eh, fixeches moi bo traballo, gracias Lara por, por a tua ilusión, por o teu esforzo, por a túa paixón, moitas gracias. Equipo da Deo de Monterrey, gracias Miguel, gracias eh, Natalia, Gloria e Paz, coñezo vos de dai moitos anos, espero que me axudedes nesta tarefa tan encomiable sodes un gran grupo profesional de traballadores e como persoas ainda máis todavía. E bueno, por rematar así un pouquiño, non por último, sino por non esquecerme, os meus compañeros de cata. Os meus compañeros de dos comités de cata, que despois de moitísimos anos, 25 anos, pois estarei aquí con vos, seguirei con vos, gracias por ese momento tan vos de, de conversas, de catas, de, de risas, todos os mercos aquí con mellor ou menos ganas, con, perdón, con máis ou menos ganas, pero sempre moi profesionales e atendendo os viños e, e, disfrutando deles. Así que nada, seguimos aquí e, e bueno, e agora, pois, pues, despois deses agradecementos, estou a vosa disposición pois sabendo a miña vinculación co tema do viño, co mundo do viño, sabendo que me apaixoa e que me encanta e que son de Berín e que son da terra e que amo a miña comarca, Monterrey, pois tiñano no bastante fácil que acceder ao, ao cargo. É un cargo representativo, xa me comentaron tamén que non era incompatible co meu traballo, por suposto. E bueno, todo o que se xa promover a comarca Verín, Monterrey, a sus concellos, a sus asientos, o su, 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 su producto tan bo, tan espectacular como el o, o viño de, de Monterrey. En este momento, que hay que decirlo, tan dulce la denominación de origen, era una oportunidad única para, para a escapar. Eh, si confiaron en mí, pues eh, supongo que, que algo verían para poder desenvolver este, este trabajo. Pois, eh, casi que me repito, como un veciño de Berín, de Monterrey, eh, algún berinense que lle den a, a opción de representar a súa terra, de representar os seus viños, de representar a súa cultura, a encraxe do pueblo, de representar, pois, eso, sacarnos adiante, que nos coñeza máis, todavía se cabe, pois, por aí fora, e eu que poida axudar da miña humilde posición a eso, pois, é, un, é unha honra. Eu comparo, eu, de feito, estes días tiña pensado moitas cousas, como pregón, do entroido. Eh, que bonito un berinés facer un pregón de entroido, pois que bonito tamén un berinés sacar adiante e levar por ahí adiante o nome da de Monterrey. O primeiro paso que se deu, pois xa no meu nome aumento, xa me dá atisbos de, de boas sensacións. Que os sete hayan votado por unanimidade a miña elección, pois gústame, sobre todo por eso, porque mostra unidade. O que eu vou pretender neste neste momento e a partir de agora, é que todos se vexan identificados co Consello Rolador Monterrey, que todos se vexan amparados polo Consello Rolador Monterrey, que dentro das súas diferenzas que poden existir entre as eh, expectativas que teñe unha grande bodega ou unha bodega máis pequena, que todos vexan que coa unión, como se soe dicir, a unión fai a forza, é que nos unan as cousas, e ter en conta máis as cousas que nos unen que non as diferenzas. Entonces, eu teño que empezar agora xa a partir de hoxe a falar cos salgueiros, cos viticultores, con, eh, comunicarme con eles, que me digan as súas inquedanzas e eu, pois, pues, tomar nota eh, limar as perezas e eh, procurar arranxear se hai alguna cousa que podamos arranxear entre todos, pois, como non. En primer lugar, intentarlo dialogar e intentarlo. O consenso vai ser o, o máis importante para que esas non sei si grandes ou pequenas ou medianas asperezas se consigan limar. Ahora mismo estou recén aterrizado e como comprenderás teño que pensar as cousas con moito detenimento, pero xa falaba con meus compañeros eh, que cando as cousas funcionan, pois por que cambialas a línea de traballo, eu que levo moitos anos aquí no Consello Rolador como catador, vexo que a progresión é exponencial, as bodegas van a máis, a calidade sobre todo vai a máis, e o traballo por parte do equipo técnico, secretaría do, do Consello Regulador é excelente. Supoño que sí, que sempre habrá algo que mellorar, está claro. Eh, pero bueno, a línea de actuación, vendo como vai, eh, creo que, que se manterá. Porque eu creíme nunha farmacia, entón, eh, foi un... Eh, na rebotica, na farmacia Santa Marina, porque eu son Johnny da farmacia, ahora son mestre, profe Johnny, eh, non sei se o de presidente do Consello chegará a cuajar, pero eh, Johnny da farmacia son, son todavía, está claro. Entón, pues críeme na farmacia, críeme no de miña abuela que había bodega, que había lagares, eu brincaba nos lagares, brincaba, pues, cando eran as, as vendimias, eu críeme no, no mundo do viño. Que despois, no 96, decidira facer un curso de cata, pois pues, gracias ao meu amigo e compañero Fernando Castro, que me dixo, Johnny, vamos ali, que igual, pois pues, veña, vamos a facer un curso de cata e eh, den entonces pois, pois a miña paixón máis recoñecida. Pero bueno, eh, xa por a niñez, xa por a adolescencia, creemos unha farmacia pois vendendo beta bisulfito, vendendo permanganato potásico, mecha de azufre, potadas e cousas destas, alcohol vínico, eu xa xa tiña relación co, co mundo do vino. Pois eh, moi significativa modestia aparte, eu podo falar da evolución da Dio de Monterrey. Cando eu comecei a catar, había tres adegas, e ahora mismo estamos falando de 28 adegas. Nos catamos esporádicamente, de vez en cuando, e ahora estamos catando casi todos os mércoles, excepto os dous meses de bra, bueno, perdón, da vendima, o resto dos, dos meses estamos catando, eh, mércoles tras mércoles. Entón, bueno, eh, como catador, teño que decir que os nosos viños me moitísimo, a cualidade, a calidade é eh, excepcional, sempre se pode mellorar, por suposto, pero sí que decir que hai un gran traballo detrás destes viños que todos os meros rescatamos e tamén quero aproveitar que os adegueiros e viticultores sepan que o comité de, de cata, o panel de cata, perdón, que cada vez que bebemos e catamos un viño estamos valorando xa non só ese viño, esos aromas, ese, esa fase visual, esa fase gustativa, sino en todo esforzo e a ilusión que poñen eles nas súas viñas e no seu traballo.